Galopín somos unha empresa formada principalmente por arquitectos, deseñadores e enxeñeiros, esa é a nosa equipe, especializada no deseño de parques infantís singulares. Gañar o premio PEL supuso, primeiro, unha forma de divulgar un pouco todos os produtos e proxectos especiais que facemos desde Galopín. E, por outro lado, nos permitiu tamén investir en novas técnicas constructivas, porque nós estamos sempre en continua evolución, intentando actualizar e implementar melloras nos nosos produtos. Nos animamos as empresas a participar nestes premios PEL pola proxección que dan. Ademais, supón un esforzo presentarse a estes premios por ter que xerar dosiers e vídeos, e creo que este conteúdo é unha formación moi necesaria e que despois utilizamos tamén para darnos a coñecer entre os nosos clientes potenciais e o público en xeral. Animamos tamén as empresas a participar e asistir á entrega de premios, porque é moi importante escoitar as empresas gañadoras e empresas participantes en xeral todo o que teñen que contar sobre a innovación dos seus produtos. Realmente é unha motivación para ir mellorando día a día até chegar á excelencia que buscamos.